Moitas gracias por acudir a esta rolda de prensa que convocamos para dar a coñecer cal vai ser a programación de lecer, de ocio, de Tomiño neste verán. A verdade é que temos moita diversidade e variedade, por iso decidimos un pouco compartimentalizala e tamén facer un díptico para que todos os veciños e veciñas de Tomiño e a xente que nos visita poida coñecer todas as actividades que ofrecemos, que son moitas, non? Eu vou a falar un poquinho do... Digamos que temos 4 apartados, que para nenos, para a mocidade, para coñecer o noso patrimonio e despois para aprender, porque tamén vamos a ter diferentes... Seguimos co tema da formación na OMIX, na Oficina Municipal de Información Xuvenil, e entón, froito de máis ou menos das demandas que nos pedían os mozos e mozas, de enquisas que fixemos a través do Facebook, etc., os cursos máis demandados de todos os que ofrecíamos eran estos. Eu vos falarei un pouco sobre o tema de coñecer o noso patrimonio, que tamén lle ofertamos ás casas de turismo rural e hoteles de Tomiño como unha maneira de ofertarlle actividades aos visitantes, e tamén temos unha publicación específica para eso, un pequeno folleto para deixar nas casas de turismo rural e nos hoteles para complementar a actividade de estar en Tomiño e tamén como ocio. E despois a concelleira de Cultura e Deportes xa nos falará do que é para os nenos e para a mocidade, etc. Ben, precisamente hoxe, non con moi bo tempo, pero eu penso que dará unha tregua, comezamos as xeiras nocturnas aos petroglifos do Monte Tetón. Vamos a ter 4 visitas guiadas, guiadas por o arqueólogo Xosé Lois Vilar, do Instituto de Estudios Miñoranos. Esta é unha actividade que levamos facendo xa anos e que ten moito éxito entre a xente, moito éxito de visitas, ven moita xente xa non só de Tomiño, da comarca, senón de fora da comarca. Eu me acordo ano pasado que viñera un autobús de xente que lle gustaba a arqueoloxía de Teo, que me quedei alucinada así un pouco, e moita xente, non? Chegamos a ter visitas guiadas en pleno agosto de 300 persoas. Quer dicir que hubo moitísima xente. Previamente a visita se dá unha charla por parte do arqueólogo Xosé Lois Vilar aquí nas dependencias do Concello no Salón de Plenos, e despois xa se efectúa a visita. É dicir que as visitas nocturnas ao Monte Tetón son moi... Digamos que se ven mellor os petroglifos de noite porque hai unha iluminación indirecta, o cual permite ver perfectamente os relieves. A verdade é que teñen moito éxito e non las teñen demandado, por iso decidimos repetir. E despois temos no punto de Fortaleza, temos visitas guiadas tamén a Fortaleza de San Lourenzo, temos roteiros a pé, temos roteiros en bicicleta e temos tamén rutas en canoa. Todo isto o que é, digamos, para disfrutar e para coñecer Tomiño tamén sin incurrir en grandes gastos agora en momentos de crisis. Eu penso que temos que tirar tamén do que temos alrededor, poñelo en valor, e o que decidimos foi dar a coñecer e poñer en valor, en este caso, o noso concello. Eu penso que é algo que nos teñen demandado, sobre todo as rutas de BTT e as rutas a pé. Eu creo que o Concello nestes anos que quedan por diante vai a incidir moito en poñer en valor tanto roteiros naturais como que falábamos de abrir tamén o Concello o espacio do río, etc. E temos que incidir precisamente como unha oferta turística incluso e que xenera riqueza complementaria ao que hai no resto da comarca. Eu penso que o turismo a nivel de Baixo Miño se debe facer a nivel comarcal. Cada concello por nós mesmos non somos capaces ao mellor de ofertar un pack turístico completo, pero si toda a comarca temos moita variedade, dentro Santa Tegra, visita ao Monte Santa Tegra, Zona Bella en Tui, actividades de praia, viticultura e, por suposto, gastronomía, e o Concello de Tomiño pode incidir en este tema dos roteiros a pé, de visitas guiadas, de coñecer o patrimonio arqueolóxico, etc., que tamén hai moita xente que se move para visitar petroglifos, para facer roteiros, rutas, en fin, potenciar o espacio natural que o temos e que é moito. E despois xa a concelleira xa vos pasa a explicar un pouco toda a actividade que temos para os nenos. Algúna delas está comenzada, como campus de fútbol, por certo, que temos 200 e pico nenos
anotados e con gran éxito, a verdade, e outros campus que temos, non só vamos a fomentar o fútbol, senón tamén outros deportes, pero, bueno, basicamente baseándonos en actividades deportivas, de ocio, de lecer, de movimento e de vida saludable que tamén queremos fomentar entre os nenos e nenas. Sí. Entón, Cristina? Bueno, aparte das actividades tanto de lecer como para a mocidade e para as crianzas, para os máis pequenos, tamén temos uns cursos. Entón, eu vou empezar para comentarvos un pouquinho os cursos que temos que van dirixidos a xente máis moza do Concello e están, os levan desde a OMIS, non? E sería un curso de portugués básico que sería, bueno, se queredes vos digo as datas máis ou menos, ou non fai falta, como vos miredes, serían no mes de xullo. Sería outro curso de francés tamén no mes de xullo. Xuño, sí, os dous no mesmo mes. Despois a elaboración de bombos, un curso de elaboración de bombos, que sería en xullo. Hai outro curso de apicultura básica, que tamén sería en xullo. Temos outro de elaboración de bonsais, que sería en setembro. Hai outro de lingua de signos, que tamén é en setembro. Fitoterapia, no mesmo mes. E un de socorrismo acuático, que tamén sería no mes de setembro. Este último, se me permites, Cris, é moi interesante este de socorrismo acuático, porque, bueno, no verán procuramos facer actividades de ocio coa OMIS e no inverno, digamos, cousas que teñen que ver moito xa coa formación. E este curso é un curso de 340 horas que logo sirve tamén para optar a postos de traballo, bueno, típico socorrismo en praias e en piscinas, etc. E xa orientamos, pois... Se dá un diploma ou se dá unha... un diploma de asistencia e... que puntuable, pois, exactamente, que ten validez. Entón, bueno, é importante tamén. E os idiomas, bueno, porque hai unha gran demanda do tema de idiomas, non? A verdade é que sempre dende a OMIS tamén vamos a aproveitar que hai un intercambio de voluntariado e tamén se van a impartir clases de inglés, aproveitando que ven xente de fora. Van a vir unhas rapazas e entón, aproveitando que están elas, tamén se van a impartir clases de inglés. E aparte dos outros de inglés básico? Sí, de inglés tamén. Non está aí, pero tamén van a dar clases de inglés. Son nativas, entón serán basicamente clases de conversación, aproveitando ese intercambio, que é moi importante, a verdade, que aproveitar que las veñen, como xa foron tamén os nosos mozos de Tomiño, tamén volveron e xa volveron. Na República Checa. Ben, despois, os cursos que temos para os máis pequenos serían, en cuanto a deporte, sería piragüismo, que se vai a facer no Clube Deportivo Miño, nos Teixugos, en Goián, que sería os meses de xuño e setembro. Despois vai haber un campamento deportivo dentro da fortaleza, que se vai a facer no mes de agosto. Despois hai outro que vai a ser con pernoctación, que sería no Centro de Educación Ambiental de Albarella, na Coruña, tamén dende a OMIS, tamén o van a levar. E despois hai un campamento urbano en Tomiño, que sería os meses de xullo e agosto en horario de mañá, que sería aquí no centro de Tomiño. Despois temos as escolas de tenis e pádel nas pistas do Pedro Caselles, do Colexio Pedro Caselles, tamén nos mesmos meses, en xullo e agosto. O campus que xa falou Sandra del, que tamén vai a ser a segunda quincena de xullo. E despois hai o campus de vólei praia, que sería no mes de agosto, que sería tamén na Fortaleza de Goián. Despois temos vólei praia, rutas en bici, escalada, despois aguas bravas, baixadas polo río, un curso de esquimotaxe, tenis praia e fútbol praia, que tamén sería na Fortaleza de Goián. E despois as rutas a pé, que xa comentou tamén antes Sandra, que serían para coñecer un poquinho máis o patrimonio do Concello e van destinadas a iso. E pouco máis, non? Creo que non se me... Pouco máis e pouco menos, porque a verdade é que temos... Hai ofertas, bastante onde escoller, sobre todo tamén... Todos os cursos teñen un precio bastante económico, bastante asequible, dado o momento que estamos atravesando.
e van desde os 10 euros ata o máis caro creo que son 35, vamos. Os últimos que falou Sandra antes, que era o de apicultura e o de socorrismo, son os máis caros de todos, sí. Pero bueno, tamén levan consigo unha titulación, non? O de Pero apicultura, despois por exemplo, Sí, o de apicultura foi bastante demandado e que titulación? Non o sei. de apicultura non sei, non descoñezo, que pero o de necesitas socorrismo saber? sí que leva... Que titulación